Hoxe na sede de Aeche estaban dúas das gañadoras do sorteo da asociación correspondentes aos días 17 e 24. Como non podía ser de outra maneira, moi contentas. Sí, moi contenta, a verdad que non o esperaba. Xa tes pensado en que... Bueno, sí, eu creo que me vou dar un capricho, creo que o merecemos, xa que nos tocou algo, pois, neso, nun caprichiño daremos. Moi ben. Por aquí... Eu tamén estou moi ilusionada, además nunca me había tocado nada e fíxome muitísima ilusión. E xa sabemos en que vamos sí, en min, vámoslo a gastar en nós mismas, esta vez creo que sí. Eu creo que facedes ben, Sí, esta vez nos toca. Un premio pa un mesmo. Exactamente, claro que sí. Sempre estamos repartindo, esta vez vamos a... Eu voume dar un capricho tamén igual que era. Outro dos agraciados non foi recoller o premio, pero doouno a Cáritas. Isto é un vale que lle tocou a unha clienta de un establecimiento, non sei onde, que o donou anónimamente a Cáritas. E que, bueno, que lle damos as gracias en nombre propio de Cáritas, que Cáritas sempre hai necesidades que atender, mas non exclusivamente de alimentos, que nesta temporada que houbo de campañas de reparto de alimentos, Cáritas reparte todo o ano, e non reparte todo o ano, e non andamos co reparto de alimentos. Bueno, isto é cousa de un análisis máis grande que calquer día facemos un monográfico sobre iso, se queredes. E, bueno, dar as gracias a agraciada con il, trataremos, creo que hai un pequeno electrodoméstico e roupa de cama que se vai comprar con isto, porque son dúas necesidades que detectamos neste momento. E nada máis. Gracias, felices Navidades que xa pasaron e ano novo a todos. A ver se nos toca a Lotería de Reyes para poder facer máis obsequios así. Eso é. A xente que non necesita, non? Sí, necesitar, pois mira, puntualmente ao mellor hai moita xente que o necesita, puntualmente. Do resto, pois mira, chantada tampouco é ningún cinturón industrial, non hai as grandes bolsas de pobreza que se detectan en outros sitios. Pero bueno, sí, puntualmente sempre hai. Agora xa non tanto de comida, nós estamos detectando sobre todo de axudas para pagar alquileres que os desahucian, cortes de suministro eléctrico, leña para calefacción incluso, de que, bueno, non gastos xa elementales de alimentación, senón de outros. Lembren que o seguinte sorteo será o 31 de decembro, despois da publicidade no Telenovas.